alguien me nomea, que llevo 1000 años aquí metida, e oes que ya es un tempiño. Preséntome, son dona Urraca Primeira de León, raíña, inda que a moitos y espese. Quixemos que o convenio se firmara no castelo como un acto de compromiso con este patrimonio arquitectónico espectacular que temos a obriga de cuidar, de conservar e de facer que se sea coñecido. No 2018 estará todo rematado e a musealización tamén prevista. Por lo tanto, supoño que incluso os recursos económicos terán que ir a máis cara a esa musealización, ¿no? E, pois, neste caso, recoñecer ese compromiso e ese apoio da Diputación, e agora o que nos corresponderá a todos é a difundilo e aproveitar este recurso, que, ao fin e ao cabo, o recurso turístico como este, o que supón tamén apoio e axuda á economía da comarca. As obras son un paso previo para o plan de musealización que temos previsto poñer en marcha no castelo de Souto Maior e que pretendemos convertirlo nun espacio cultural e natural e, polo tanto, facer un plan que permita, como decía, desenvolver, dar a coñecer a súa historia, todos os acontecimentos que aquí tiveron vida, pero tamén apostar por todo este entorno natural deste maravilloso bosque atlántico que forma parte deste castelo. Despídese